é un deporte que é diferente a todo, non? Eu acordome cando estaba na escola e todos dicían, pois, tía que xogas ao baloncesto, tía que xogas ao fútbol, ti que faz? Eu fago piragüismo. Anda, que é eso, non? É un deporte diferente que físicamente é agradecido, estás nunha boa condición física e creo que o pode practicar todo o mundo. E o piragüismo, contrariamente ao que se pensa, non é un deporte de forza, non son tres cachimáns tirando dunha piragua, ainda que os vexamos moi fuertes. Hai detrás un traballo moi importante de técnica que se realiza durante o inverno, sobre todo, en kayak ergómetro. Ten moito de perna, ainda que non se vexa reflexado exteriormente. É un deporte que realmente pode practicar calquera, desde os 6, 7 anos, que se poda un pouco manexar na auga. E nós o que lle pedimos sempre aos rapaces que veñen é que se sepan desenvolver na auga. Van levar sempre chaleco, pero é algo preciso porque unha vez que caen, por non poñerse nerviosos, están máis tranquilos. Eu creo que é unha boa alternativa, sobre todo no verán, para disfrutar do que é o río, do que é a paisaxe, aproveitando que se pode facer deporte tamén. En Galicia temos uns ríos preciosos, organizanse varios descensos ao longo do ano. A mí encanta, me coller a piragua, empezas nun punto a 15 km, tira río abaixo, disfrutando do paisaxe, baixando rápidos, correntes, algunha que outra vez afundindo a piragua tamén. Bueno, creo que é moi divertido.